O Goberno de Cambados ten sobre a mesa varias vías para que o Salón Peña non perda a actividade da que viña gozando nos últimos anos. O bipartito ameaza con recorrer a xustiza, pero mantén esa opción como a derradeira. O Executivo xa solicitou a Portos de Galicia unha prórroga da concesión ata que se modifique a actual delimitación de usos portuarios, algo que veñen reclamando dende hai tempo. Nos o que queremos é solicitar a prórroga ata que se produzca esa modificación da DEUP. Queremos que o Salón Peña siga a ser un salón de utilidade para todos os veciños e veciñas, posto que o resto de usos que aparecen na propia delimitación de espazos e usos portuarios son usos que realmente non se van a facer en ese Salón Peña, o cal estaría destinado a un salón totalmente pechado á vecindade. Pero se esa petición non dá resultado, o Concello presentará un recurso de reposición ante Portos, e se iso tampouco serve, levará un asunto ao contencioso administrativo. Entendemos dende o Goberno Municipal e a instancias de falar cos servicios xurídicos do Concello, entendemos que existe base suficiente para reclamar vía contencioso administrativo esta resolución de Portos de Galicia. Xa que entendemos que a resolución é injusta. É injusta porque non nos podemos defender, é injusta porque están permitindo usos que antes permitíamos. Porque o Goberno local insiste en que a concesión por 15 anos que agora rematou non especifica que as actividades a celebrar en Peña teñan que estar vinculadas en exclusiva co mundo do mar. O uso que se le está dando é un uso de ocio, non se le está dando ningún tipo de uso nin comercial nin ningún outro tipo, é un uso de ocio, que é un uso que está contemplado na delimitación de espazos e usos portuarios. Esa delimitación está feita pola propia Consellería, polo propio ente de Portos de Galicia. O Goberno local tamén considera incongruente que agora haxa que pedir un permiso específico para cada un dos actos que queiran organizar en Peña, cando outros espazos portuarios do Concello, como o Paseo da Calzada, tamén se emprega para actividades de ocio como a Festa do Albariño.